Ola, neste vídeo tutorial imos ver como crear un xogo en Moodle. Activamos a edición. Na sección onde queremos colocar o xogo, engadir unha actividade ou un recurso, buscamos os xogos, calquera destos 8 que temos dispoñibles en Moodle, imos facer, por exemplo, un crucigrama. Damos a engadir e agora procederemos á configuración do crucigrama, tendo que establecer en primeiro lugar un nome. Por exemplo, crucigrama informático. Podemos lle dar unha pequena descrición, nese caso activaríamos esta casilla para que estea visible para o alumnado. As preguntas que van a formar parte do crucigrama poden obterse dun glosario xa creado previamente, do banco de preguntas, neste caso é aconsellable ter unha categoría na que estean almacenadas todas as preguntas que se van a manexar aquí, ou ben dun cuestionario ou proba que teñamos no noso curso. Nos imos facelo a partir dun glosario. Aquí saldríanos os glosarios que teñamos neste curso, no noso caso só hai un. O noso glosario ten diferentes categorías. Podríamos escoller calquera delas para tomar as definicións para o noso crucigrama, pero preferimos escoller o glosario por completo. O glosario sabemos que é un conxunto de definicións que o alumnado foi aportando sobre un tema ou unha materia. Esas definicións poden ser aprobadas polo profesor. Nós queremos solamente aquelas entradas do glosario que xa están revisadas polo profesor. Nese caso indicámoslle que sí. Deste xeito evitamos traballar aquí con definicións que ao mellor sean erróneas. Cantos intentos lle vou a permitir ao alumno? Pois, por exemplo, 2. Un xogo en Moodle pode ser calificado, igual que outras actividades. Nese caso, teríamos que indicar en que categoría o imos meter, cal sería a calificación para aprobar, por exemplo, un 5, tendo en conta que a calificación máxima deste xogo vai a valer 10, e como antes indicamos que lle permitíamos 2 intentos, cal vai ser a puntuación do crucigrama, a nota máis alta, unha nota media dos 2 intentos, o primer ou último. Imos a supoñer que queremos aquel intento que mellor lle salira. Esta é unha actividade que estamos facendo agora, pero queremos que o alumnado a leve a cabo na seguinte hora de clase. Nese caso, activaríamos cando se abre e se pecha o xogo e indicaríamoslle: o xogo vai a estar dispoñible desde as 10:20 da mañán ata cando remata a sesión, que serían as 11:10. Durante ese tempo, o alumno pode xogar ao crucigrama as veces que el queira. Opcións do crucigrama. O meu crucigrama vai ter, por exemplo, un tamaño de 12 filas por 12 columnas, tendo un mínimo de 6 palabras e, como a moito, 10 definicións. Non quero espacio en blanco entre as palabras para evitar erros e as definicións queroas, por exemplo, no lado dereito. Tamén lle podo indicar nunha zona que el denomina encabezado, por exemplo, instrucións de como se vai a levar a cabo ese xogo, como se vai a puntuar, como se xoga, e o mesmo no pé, unha felicitación, por exemplo. O resto de opcións de configuración son semellantes aos que están dispoñibles en calquera outra actividade de Moodle. Gardamos e temos xa creado o noso xogo. Desactivamos a edición e vamos facer unha pequena proba para ver como vería o alumno esta actividade. Clico, doulle a xogar, teríamos aquí a primeira distribución que me fixo, definicións, tendo en conta que o crucigrama é un xogo dinámico, é dicir, este sería o meu primer intento, se fago un segundo intento, xa serían outras palabras noutra distribución totalmente distinta. Entón, quero, por exemplo, facer esta que temos aquí, a número 2, que se correspondería aquí. Pincho, ponme aquí o recuadro para colocar a resposta, vamos a supoñer que a resposta é esta. Daríamoslle a OK, correcta.
Así seguiríamos co resto de definicións, pinchando onde corresponda. Aquí me iría marcando o nivel que levo e unha vez que remate. Grazas, espero que con este pequeno videotutorial quede claro como se leva a cabo a configuración e o xogo dun game en Moodle. Ata o próximo.